Vai alá máis de mes e medio dende a toma de posesión e o alcalde Julián Bustelo e o resto do seu equipo de goberno, formado en minoría por 5 edís de Rianxo en Común, seguen sen recibir o seu soldo. A súa proposta no pleno de organización, na que pedían unha dedicación exclusiva para o rexedor por importe duns 45.000 euros, a mesma cantidade que percibía o anterior alcalde, e 3 dedicacións parciais de 17.000 euros cada unha para outros 3 edís, non obtivo o respaldo de ningunha das outras forzas políticas que compoñen a corporación municipal. Aínda así acoden a diario o seu posto de traballo, como non podía ser doutro xeito, conscientes das necesidades que ten o concello, co fin de satisfacer as demandas dos veciños e sacar adiante aqueles temas de interese para o bo desenvolvemento do municipio. Esta situación tiña que estar, desde o noso punto de vista, solventada fai casi un mes, e estar xa, falando de outras cuestións cos grupos da oposición, non? Pois de orzamentos, de pos, de unha serie de cuestións que nas próximas semanas haberá que ir tratando, e iso é o que eu creo que deberíamos estar facendo neste momento, e non tanto, poñer en riba da mesa unha cuestión tan evidente como que o grupo do goberno teña retribución polo traballo que aquí fai, non? Bustelo apela á responsabilidade do resto de grupos. Coa súa postura, di están a coartar, de certa maneira, a vontade do goberno de seguir gobernando en minoría. Podemos debatir ou podemos plantear unha serie de cuestións entre os distintos grupos, pero nós a proposta que fixemos, eu entendo que era unha proposta, unha boa proposta, do noso punto de vista, porque evidentemente nós somos os primeiros que queremos que o Consello funcione e que o goberno municipal funcione, somos os primeiros interesados, por tanto, a organización que planteamos ten ese objetivo, non cabe dúda, non? Entendemos que aínda así, e aínda entendendo que nos corresponde a nós determinar esa organización, pois sempre podemos cos grupos tratar de buscar un acordo ou que todos os grupos nos sintamos máis ou menos cómodos, non? Confía en que a situación se vai aclarando máis cedo que tarde, polo seu propio ben, pero tamén polo interese xeral do Concello. O que se pretende é crear esta disyuntiva de, explorar un goberno de outras características ou estades así sen cobrar, veremos o tempo que esta situación dura. Eu confío en que se solucione dentro de pouco, pero hai que ir avanzando.